Bueno, moi boa tarde a todas, a todos. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Unha pasada ver este espazo a rebosar para iniciar ou para seguir falando, para seguir reflexionando, para seguir pensando en alto neste ciclo de utopías que eu creo que xa podemos dicir que está consolidado no calendario da cidade. E especialmente hoxe, para min é unha palestra moi especial porque as persoas que a compoñen, de algún xeito, son persoas inspiradoras e persoas que reflexionan en alto e actúan facendo cidades millores ou creando espazos mellores. Dende os seus ámbitos profesionais, temos a Teresa dende a arquitectura, a Olaf e a David tamén dende o mesmo campo, a Gonzo dende o xornalismo e dende a política o meu alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Seguir traballando nesta dirección é algo que creo que nos une a todos, sempre co obxectivo claro de construir entre todas cidades millores. Hai un dos meus autores favoritos, Yangel, que dicía que sabemos máis do hábitat do oso panda que do noso propio hábitat, que do lugar onde construímos a nosa vida, desde as cidades. Dende Pontevedra, desde Utopías, quixemos reflexionar sobre as nosas cidades. Quixémolo a facer a través da experiencia, da nosa propia experiencia, pero tamén das experiencias dos demais. É o momento, é o lugar para seguir pensando. Como sempre, tamén vos convido a que participedes, a que formulemos entre todos ou sigamos percorrendo entre todas este camiño xa iniciado. Deixo-vos con esta sesión de Utopías, coas cidades suaves, e deixo-vos a man de Gonzo. Moitas grazas. Que tal? Boa tarde. Grazas por encher este espazo. Non é un lugar calqueira para falar de urbanismo, de novas cidades, porque, como decía Anabel, o título desta conversa que imos ter aquí é A cidade suave, un contorno á escala humana. O que intentaremos aprender destas 4 persoas que, ou pola profesión, como arquitectos ou na profesión como planificador dunha cidade no cargo de alcalde, tiveron ese punto en común de pensar en cidades a escala humana. É dicir, que os espazos públicos nos que nos atopamos sexan lugares que nos fagan a vida cotiá máis doada. Como conseguilo, como chegar a él, cal é a filosofía que fai que se pense unha cidade nas persoas camiñando ou nas persoas en coche, é un pouco que nos vai ocupar a próxima hora e pico. Como eu aquí é o que menos sabe de todo isto, vou calar xa a boca, e imos empezar facendo un turno de presentación das súas intencións, da súa experiencia, das súas propostas, dunhos 5 minutos, repito, queridos poñentes, de 5 minutos, dixeronme que faga especial fincapé neste dato o alcalde de Pontevedra, 5 minutos, señor Lores. A campaña ainda está por empezar. Ainda que xa sabemos que sempre está un en campaña. Así que imos empezar por Teresa Taboas, ben coñecida aquí en Galicia, doutora en arquitectura, de feito foi conselleira de Vivenda e Solo na Xunta de Galicia. Vou dar un dato máis para, se non xa isto indica a importancia ou o traballo que ten feito no seu eido da arquitectura. Foi a primeira presidenta do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Así que, Teresa, cala a boca, por favor, cando queiras. Benvida. Segue falando, Gonzo, porque escoitarte sempre é un placer. Bueno, antes de nada, quixera dar as grazas a toda a equipa que organiza Utopías, porque é un luxo nunha cidade como Pontevedra poder estar aquí con tanta xente, poder estar aquí con vos, con Gonzo como presentador, co alcalde que ten feito este traballo ao longo dos anos na nosa cidade. Entón, eu creo que non somos conscientes ás veces, hai que sair fora para ser conscientes do que temos, dos espazos e das propia cidade e da valía de quen tivo tamén a fouteza de loitar contra certas correntes que nunca permite que se medre.
A mí me gustaría, a ver neses 5 minutos que me deu Gonzo, me gustaría facer un percorrido un pouco a cidade, é dicir, que a cidade, en que momento xurden as cidades, porque xurden e en que momento nos atopamos. As cidades xurden no que é agora Irak, na Mesopotamia, Urku, aquelas cidades que xurden ao redor deses ríos, donde esas aguas permitían unos excedentes agrícolas. E eses excedentes agrícolas había que despois vendelos, había que comerciar con eles. Comezan aí as cidades. Despois, hai outra cidade que para min é a que define tamén esa unión, esa parte social da cidade, que son as polis gregas. Para eso, Hipódamo de Mileto, que foi o primeiro urbanista na historia, que tiña na man, non somente era definir esas rúas, o primeiro urbanista, esas rúas que foi trazando esa traza ortogonal, senón tamén a Constitución, é dicir, como se dividían esas cidades. A parte sacra, a parte pública, a parte privada. Por lo tanto, as polis gregas tamén definen o que son as cidades, porque había na propia República de Platón unha definición donde que tiña que ser as cidades. Había unha parte social moi importante. Despois ven a Idade Media con todas as súas problemáticas e despois no século XVI xurde a utopía de Tomás Moro. Tomás Moro tamén pretende crear unha utopía, unha illa utópica onde todo iba a ser moito mellor, onde a sociedade sería igualitaria, onde a propiedade era colectiva. Por lo tanto, a cidade sempre estivo no eixo de ter sociedades moito mellores. Despois, os socialistas utópicos, os premarxistas no século XIX, Owen en Gran Bretaña ou Fourier en Francia, eles propoñen cidades que estaban, pequenas cidades de 30 a 40.000 habitantes, que estaban rodeados por cintos verdes, porque había que producir, tenían que ser cidades como as polis gregas, independentes políticamente e autónomas económicamente. Por lo tanto, había sempre unha preocupación de que esas cidades nunca tivesen unha escala que non permitira a propia o autoconsumo. Despois veñen a cidade no século XX por excelencia, a cidade que xurde esas utopías, que é Brasilia. Esa obra de Oscar Niemeyer e de Lucio Costa, coa traza de Lucio Costa en forma, esa forma que todos temos na cabeza, os arquitectos, non? De Brasilia, unha cidade máis pensada no político, porque había que mandar o centro de Brasil cara ao interior e non na costa, que era como os portugueses iban colonizando os territorios. E agora temos dúas cidades, ou dous conceptos de cidade, que pasar da petrópolis, da cidade petróleo, da cidade coche, a ecópolis, é dicir, as cidades ecolóxicas, as cidades que teñan un impacto no territorio pequeno. Hai varias propostas, unha nunha cidade Dongzhou, en China, casi na desembocadura do Yangtze, no Pacífico, que foi proposta polo equipo Arup, un equipo moi importante, dirixido por un arquitecto chileno, urbanista, que pretendían que esa cidade fose autosuficiente, con enerxías renováveis, na produción de enerxía, na produción de alimentos e tamén que o 80% dos residuos se reciclasen na propia cidade. Isto está máis sobre o papel neste momento e agora temos a última idea estrana, que é a cidade lineal que se está propoñendo en Arabia Saudí, unha cidade de 100 e pico kilómetros, onde non haberá coches, onde non haberá esa proposta, un tren rápido no medio do deserto. É dicir, esa historia das utopías e das barbaridades que se teñen cometido coas cidades, daí a importancia de falar da escala humana e tamén do impacto que esas cidades teñen nos territorios. Moitas grazas. A ti, Teresa. Nesta preocupación máis recente de moitos arquitectos urbanistas de atopar esa cidade máis humana, que non sexa a cidade que se plantexa en torno ao coche, probablemente o principal referente, o pioneiro de todo isto foi Jan Gehl. Temos a sorte de ter hoxe a dúas persoas que traballaron no seu estudio e que siguen sendo colaboradores, a pesar de que non están agora na mesma empresa. Na miña dereita está Ulla Gustafsson, ele é un arquitecto urbanista que traballa en proxectos complexos ao longo de todo o mundo, é especialista na dimensión humana das cidades. Os seus traballos
polo que puiden ver, prácticamente están centrados en China, principalmente en Sudamérica e en Escandinavia, pero sempre facendo o traballo con equipos locais desas cidades, é dicir, os que comprenden esas sociedades cara ás cales verténdese facer esa planificación humana. Non se pode pensar en como facer unha cidade que se adapte a unha sociedade se non traballas con esa propia sociedade, e esa é un pouco a filosofía de ULA. A partir de aquí, benvido, moitas gracias por estar con nós, cando queiras. Gracias. Tengo una presentación. Do you have the clicker? Do you have the clicker for the presentation? Here. Here, Is there. Can I see it? Ben, en primeiro lugar, moitísimas grazas por convidarme. Esta é a primeira vez que estou en Pontevedra e teño que dicir que é unha honra estar aquí, porque cando veño ao chegar vexo unha das cidades que ten a maior escala humana das que coñezo e ese enfoque centrado nas persoas do que tanto falamos. Eso é o que atopo aquí en Pontevedra. Así que é unha experiencia que nos fai humildes a hora de pensar que podemos engadir esta gran cidade. E quería falar así a modo de introdución, e David despois vai falar un pouquiño máis do libro que temos aquí, da Cidade Suave. Eu vou falar dos procesos suaves. Creo que para crear esas cidades suaves, para crear esa cidade a escala humana orientada ás persoas, temos que traballar tamén dunha perspectiva diferente. Pero, antes de nada, David e máis eu xa non estamos en Gel, comezamos a nosa propia empresa que se chama Softer. A cidade suave está na cerna e o alicerce do que facemos como arquitectos e urbanistas. Todos os nosos proxectos empezan con ese concepto da cidade suave. Pois, como dicía, o alicerce, a base do noso traballo na actualidade. Cando falamos do proceso de como xestionar unha boa cidade, hai que involucrar a todo o mundo na planificación. Temos que aprender a traballar conxuntamente. E aquí non sei como foi o proceso, podo ver o resultado, que é unha boa cidade, pero creo que para chegar a un desenvolvemento, unha evolución a longo prazo sustentable, o importante é contar cun bo proceso, traballando coa cidadanía, traballando coas distintas partes implicadas na cidade, dende as tendas, os propietarios de casas, o que sexa. Pero tamén dentro da propia cidade, coas distintas profesións, ese traballo conxunto para crear esa cidade, esa boa vila, que diríamos en Pontevedra. E para crear ese camiño cara adiante, creo que o que se conseguiu aquí en Pontevedra é claramente un éxito cunha visión cara ao futuro, un camiño cara adiante. E, por suposto, tamén podemos ter esa visión utópica, pero primeiro temos que atopar o camiño, temos que atopar a vía para chegar a esa visión que arelamos. Traballo dende hai moito tempo no que é a implicación pública, na participación, pois nalgúns lugares vemos aquí este tipo de imaxes, xente enfadada que quere protestar, é unha das maneiras de implicarse, non, a través da protesta, porque é algo que non se quere ou que provoca oposición. E creo que nesa implicación das persoas é moi importante chegar aos resultados, porque aquí ao mellor hai un home enfadado, pero tamén hai xente contenta. Entón, como chegamos ás persoas que están interesadas en desenvolver a cidade, non só simplemente protestar? Compre crear unha plataforma para traballar e crear a cidade xuntos, buscar maneiras distintas de implicar as persoas, falar de igual a igual, a través do debate, a través desas conversas, dunha maneira positiva. E para isto precisamos atopar esa folla de ruta, esa vía para crear o futuro que desexamos. Para chegar a esa folla de ruta, primeiro temos que entender onde estamos e ver tamén a cidade
á altura dos ollos, comprender como funciona a cidade, como é a luz da cidade. Temos que pasar tempo aí fora, nas rúas, nos espazos da cidade para comprender a vida da cidade. E despois, por suposto, temos que crear a visión cara onde queremos camiñar. Mas a misión non trata dun produto, dunha imaxe da cidade, senón da vida que se vive na cidade, que vida queremos desenvolver nas nosas cidades. Esa ten que ser a visión do futuro. E unha vez que temos o punto de partida, que sabemos de onde partimos e depois onde queremos chegar e como queremos experimentar a cidade, a partir de aí cando podemos empezar a desenvolver proxectos paso a paso, planificalos, executalos para abandonalos pois sempre co entendemento de se imos no camiño correcto. Son procesos distintos, precisamos comprender, tamén aprender da experiencia dos distintos proxectos. Teño dos exemplos moi breves onde traballamos con este tipo de enfoque. Un deles é dunha vila en Suecia, un plan de urbanismo para a cidade. O primeiro que fixemos foi comprender pois cal é a cidade hoxe, como funciona, e unha vez que fixemos este proceso pudemos planificar para o futuro. O que foi moi importante tamén foi conseguir que todo o mundo se implicase. Falamos cos propietarios de casas, coas persoas que levan tendas, con distintas organizacións da cidade, para crear esta estrategia conxuntamente e para crear ese plan de futuro sentando a mesma mesa. O que foi moi impactante para min ver foi que nun destes obradoiros que fixemos, pois creamos este primeiro paso da visión cara a zona do mar da cidade, esa primeira liña. Fixemos unha intervención moi simple coa Asociación de Comerciantes da cidade e como fixeron, como o Concello traballou cos comerciantes, sí que se sentiron como donos dese proceso tamén. E esta é unha maneira na que podemos establecer unha moi boa relación, facendo as cousas conxuntamente, creando esas plataformas conxuntas. O meu segundo exemplo é de Mar del Plata, en Argentina. Aquí fixemos un proxecto xa hai 10 anos, con deseño urbano no seu corazón, na súa cerna, pero tamén coa idea de cambiar unha cultura, pasar esa cultura de traballo conxunto nunha cidade onde non existía esa tradición de pensar no espazo, sobre o espazo público, desenvolvelo. Primeiro creouse un grupo de traballo dentro do Concello, con equipo local, con persoas que querían desenvolver a cidade, que querían cambiar as maneiras de traballar. Fixemos ese traballo moi intenso durante 3 meses, todos os días, non só como eses consultores que chegan aí e marchan, senón aí estando presentes paso a paso coa cidade, experimentando a cidade tamén, pois, digamos, cara a cara, e buscando tamén os argumentos para defender por que esta transformación é importante, a linguaxe coa que falar coas persoas para que comprendan por que é importante, por que son importantes os espazos públicos. Fixemos pois esas días de portas abertas para falar cos comerciantes, para falar dos seus problemas, dos seus medos, das súas ideas cara ao futuro. E despois introducimos algúns cambios interesantes. Pensemos que esta non é Pontevedra, non hai unha cultura de espazo público. Era unha cidade na que non se falaba do espazo público. Entón fixemos algúns cambios pequenos na cidade para amosar á cidadanía como podería ser a súa vida. E a partir de aí podían votar con respecto a eses cambios. Cando lles mostrábamos os cambios, o 90% da cidadanía quería seguir con ese cambio. Entón, ao final, podemos ver que o produto foi un cambio na cidade, pero o máis importante foi o cambio no proceso de traballo dentro da cidade e a maneira de aproximarnos á cidade con outros ollos. E con isto, pois, deixo aquí, espero que non me excedese moito no tempo. Como decía Ula, tenemos con nosotros a David Sim, que, entre otras cosas, con este libro que ha publicado, Ciudad Suave, deunos a idea de poislle o título a esta conversa que estamos a ter hoxe. Como decía antes, igual que Ula, traballou durante moitos anos con Yangel, 16 anos, se non estou equivocado. Foi o director creativo, o responsable de planificación urbanística desa empresa que lideraba o arquitecto danés. E o seu concepto é non só unha cidade humana, sino a cidade amable.
E ser amable cando non estamos a falar de persoas supónse que significa ter feito unha introspección o suficientemente importante como para entender cal é a nosa relación co espazo co que nos representamos. E, sobre todo, si é amable, si pode ser amable, enténdese tamén que pode ser agresivo. Sobre todo, iso reflexiona neste libro, e agora faremos unha introducción desos 5 minutiños sobre que o levou a plantexar unha posibilidade de cidades con características humanas, amables. David. Thank you very much. Thank you. Moitas grazas. Teño unha presentación tamén. Non sei se alguén a pode proxectar. Ai, estupendo. É unha honra tremenda estar aquí co alcalde, con urbanistas. Chamolle a todo o mundo urbanista porque ao entrar pola cidade, ao camiñar pola cidade, eu creo que todo o mundo en Pontevedra é urbanista, porque todo o mundo fai que a cidade aconteza. É fantástico dar unha voltiña pola tardiña en primavera e ver as rúas cheas de vida, as nenas, nenos en uniforme escolar, as avós, as aboas, é unha inspiración. 5 minutos, non sei se van ser, ao mellor son 5 minutos galegos, eu son escocés, tamén pertenzo un pouquiño a esa tradición celta, ese recendo do Atlántico que mellor me inspira a ser un pouquiño poético nese 5 minutos e tamén este espazo increíble. De que falamos? Cando falamos de algo suave, dunha cidade suave, son as persoas as que fan a cidade suave. Quen podería imaginar, por exemplo, que en Suecia a xente sueca de Malmo se puxese a bailar tango nunha tarde de primavera? Pero se o lugar ten a escala correcta, esa dimensión humana, as persoas tamén se comportan de maneira diferente. A min interésame moito estas relacións que nos permiten comportarnos dun xeito máis sustentable. E xa vimos que cando decimos sustentable a xente que queda dormida. Que quere dicir sostenibilidade ou sustentable? Intento utilizar palabras un pouco máis simples para desmistificar esta idea, este concepto. Pois estamos falando de cuestións que teñen que ver con mobilidade, coa propiedade. Que significa para min? Pois para min a cidade suave significa estar máis fora, pasar máis tempo fora, compartir a cidade con outras persoas, vivir dun xeito máis local. Simplemente estar fora ao aire libre, pois estamos máis conectados cos veciños, as veciñas, estamos no aire fresco, no aire. En Escandinavia din que se quedamos dormidos un pouquiño de máis xa nos perdemos o verán, xa pasou o verán. Entón, mesmo en lugares nos que o tempo non é perfecto, o clima non é perfecto, pois é importante estar fora. Aquí vemos en Copenhague, debaixo deses paraugas brancos, podemos tomar o viño máis caro, a copa de viño máis cara da nosa vida. Pero aí nese borde do peirao, pois está a xente tomando a súa cervexa e é o mesmo lugar, co mesmo solpor, coa mesma auga, coa mesma música. Iso é a democracia. A democracia non é só votar cada 4 anos ou 5 anos. A democracia tamén é sentar con unha persoa descoñecida e sorrir e compartir ese espazo. Iso tamén é democracia. Que as persoas distintas poidan ocupar o mesmo espazo. Esta idea de vivir tamén localmente, pois cando podemos facer distintas cousas, tomar un café, xogar ao fútbol, ir ao supermercado, pois en 10 metros. Todo está aí preto se vivimos localmente. E que quere dicir? Pois unha tenda pequeniña, de menos de 10 metros cadrados. Unha tendiña é xa o teatro, pon, digamos, o escenario da rúa. Neses 10 metros están unha mãe, un pai, unha mãe, un fillo, que poden ter o seu negocio aí e sobrevivir. Polo tanto, teño 4 mensaxes. Hai que pensar máis pequeniño. Hai que pensar, porque os seres humanos somos pequenos. As cousas máis interesantes, ademais, acontecen nos espazos pequenos, cando nos vemos aí nunha situación íntima. Unha cousa pequena, pois ese chiringo aí ao lado do mar pode ser unha experiencia completa. Podemos ver aí unha praza de aparcamento, cando a cambiamos, pode ser un café, pode ser unha tenda, 12 persoas poden estar aí sentadas ao sol e 2 empregos que se crean ao eliminar unha praza de aparcamento. A lentitude. Todo o mundo anda a falar da cidade dos 15 minutos, é o tema de moda agora. Que quere dicir isto? Pois vostede xa te la patente aquí, vostede la patente, non?
porque temos que entender que o tempo é moi valioso, cada minuto é precioso. Neste mapa recoñece o valioso que é o tempo, o doado que é aforrar tempo cando camiñamos pola cidade. Aquí vemos unha patente de Copenhague que é a máquina do tempo de Copenhague. E a xente di que, pero isto que é? Pois podemos ver esas lousas que continúan a beira a rúa. Isto quere dicir que todos os coches teñen que parar, que son as persoas, os peóns, os que teñen ese dereito de camiñar. En vez de botar 5 minutos, botamos 2, porque non temos que parar para deixar pasar os coches. Entón, mesmo unha persoa do campo que nunca viu este sistema entende perfectamente, porque son esas lousas. E tamén, pois está o tema do ciclismo, vemos a avó, as nenas, os nenos que poden ir en bicicleta pola cidade. Pero, como imos máis lentamente, podemos deternos tamén máis rapidamente, co cal podemos conectar de xeito máis rápido. En 12 segundos, pois xa ulimos o pan, o recendo do café, e vamos gastar os cartos aí nesa tenda local, a mercar na panadería, a mercar o pan. Iso non se pode facer nun coche. O ir máis lentamente podemos actuar máis rapidamente. E tamén temos que recoñecer que ese movimento máis lento, máis a modo, conéctanos mellor coas persoas, co clima, mesmo cos comercios. Así que hai que pensar de xeito máis pequeno, máis lento e máis baixo. Ola xa falou de mirar así cara a cara, os ollos, todas as cousas acontecen a ese nivel. Cando imos camiñando vemos o interior das cousas, escoitamos a música, a máquina a cafeteira, xente que fala, todas estas cousas están interconectadas. Esa escala humana de estar aí mirándonos os ollos cara a cara, pois é o que acontece aquí en Sao Paulo, en Brasil. Esta é unha fiestra a unha clase de baile. Cando estamos agardando, a xente está agardando polo bus e ve a xente bailando e di, pois o mellor tamén podía eu empezar aí a bailar. Por iso é tan importante, se mirarnos cara a cara a ese nivel dos ollos. E tamén, que é o experto no tempo, é moi importante pensar con canto tempo nos leva a chegar á rúa, 45 segundos ou 4 ou 5 minutos. Pois o que sabemos é que as nenas e nenos que viven por enriba do cuarto piso, do cuarto andar, teñen menos amizades porque non xogan fora de xeito tan espontáneo. Poder sair rapidamente e correr por fora tamén é moi importante. Hai que pensar, entón, no nivel máis baixo. E de xeito máis simple, en México, por exemplo, cun anaco de tea, podemos cambiar o tempo, cambiar o clima. En Roma, pois, ese plástico, pois, sabemos que podemos retrasar a chegada do outono. E aquí vemos a Malmö, que está en Suecia e xa nos trasladou ao sur de Francia. É simplemente un muro que nos protexe do frío. As cousas simples nese aeroporto tan requintado de Miami, pois o máis simples son eses mecedores. E tamén no centro de Tokio, pois seguramente no edificio máis caro do mundo, hai uns mobles baratos que o que fan cómodo. Son as cousas simples. E aquí a invitación a camiñar en Pontevedra, pois só é pintura. Non é máis que pintura. É o que nos convida a dicir, no, ti podes cruzar a rúa sen problema. Así que ao final recollemos todas estas cousas, pensar de xeito máis pequeno, máis baixo, máis lento, máis simple. Pensemos máis suavemente. Gracias. Thank you, David. E imos rematar esta quenda de presentación con Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde de Pontevedra, dende o ano 99, pouco máis que dicir, simplemente que por moitos anos que xa leve de alcalde non deixa de ser recoñecido o traballo que ten feito na parte que nos trae hoxe aquí, de trocar unha cidade que, como Miguel recordo ben, un caos circulatorio, nunha cidade que, sen ir máis lonxe, hai poucos días en Madrid, mereceulle recibir un premio, o premio Ponle Freno, o pioneiro da mobilidade urbana moderna. Alcalde. Moitas grazas. Coítase ben, non? Non sei, collín o reloj por se acaso para darme unha idea.
Falar de unha transformación urbana en Pontevedra na que levamos 24 anos, máis 12 na oposición, pois non se pode amañar en 5 minutos. Eu vou intentar ser breve. Nos atopámonos antes do 99, unha cidade que estaba estancada, unha cidade incómoda, con contaminación, con ruído, donde había unha cousa que nos importaba moito, que é a incapacidade de ocupar o espacio público polas persoas máis débiles. Os nenos non podían salir á rúa, as persoas con discapacidade tampouco, e, polo tanto, fomos elaborando un proxecto durante eses 12 anos, non eu só, senón moi acompañado por un equipo de xente de todas as características que afortunadamente, mayoritariamente, me acompaña ahora tamén, e vimos todo o que se estaba facendo no mundo, e intentamos aplicar en Pontevedra todas as cousas que nos parecerían que iban na línea correcta de construir unha cidade pensada para as persoas e, sobre todo, de recuperar o espacio público para as persoas. Esa era a idea máis importante. Para quen non conozca ou non se acorde de Pontevedra do 99 e anterior, e incluso hasta o 2000 e pico, que non fomos implementando medidas, Pontevedra era unha cidade que tiña, o digo como unha cifra para que se entenda ben, o número de coches que circulaban ou aparcaban na cidade por quilómetro cuadrado en Pontevedra triplicaba o número de coches que circulaban ou aparcaban por quilómetro cuadrado en Madrid e quintuplicaba o do centro de Londres. Era unha barbaridade. Eran entre 80.000 e 150.000 coches entraban nun 2, 3, como moito, quilómetros cuadrados da cidade. Por lo tanto, é absolutamente imposible da mañán á noite andar por Pontevedra con beirarrúas de metro e medio. Por lo tanto, nin os nenos podían salir solos á rúa, nin as persoas podían levar un carriño de bebé, non se cruzaban dous paraguas, un desastre auténtico. Entón, eso había que cambiarlo. E aproveitamos todo o que vimos que había no mundo para cambiar ese modelo. E elaboramos un proxecto propio, Incluso aproveitamos un estudio de tráfico que fixera o alcalde do Partido Popular anterior. Aproveitámoslo moi ben, porque lemos o que pasaba e démonos conta, por exemplo, que o 30% dos coches que entraban e salían de Pontevedra non paraban en Pontevedra. Un tráfico que non sirve para nada. O 40, ou case o 35 ou 40% dos coches que entraban en Pontevedra andaban buscando aparcamentos. Non fai falta ser moi listo nin matemático para darse conta de que se temos 15 ou 20.000 coches que poden aparcar en superficie en Pontevedra e entran 100.000, os outros 80.000 comprenderás que non teñen sitio para aparcar e andaban dando voltas e voltas por Pontevedra, contaminando, xenerando accidentes, etc. Os datos, por exemplo, dos accidentes eran espeluznantes hasta o ano 2006. Desde o 97 ao 2006 morreron 30 persoas en Pontevedra de atropello, no centro da cidade. Claro, eso foi cambiando. Do 2007 ao 2011 morreron 3 persoas. E do 2011 hasta a actualidade non morreu ninguna. Aí está a diferencia, mortalidade cero por accidentes, por violencia viaria. Por lo tanto, decidimos inevitablemente que hai ou coches ou persoas. E o proxecto realmente básase en reducir os coches que non son necesarios para que a cidade funcione e recuperar o espacio público para as persoas. Para que nos entendamos que era máis do 70% para o vehículo a motor e menos do 30% para as persoas, eso cambiámoslo ao longo destes anos e máis do 70%, había unha diapositiva de Jan Gehl de Ulaf, que falaba do 74-24. Mais ou menos é o que está pasando aquí en Pontevedra. E escoitamos todo. Ben, o proxecto é un proxecto pensado, obviamente, pero é un proxecto dinámico. Non acabamos este proxecto. As cidades se fan ao longo dos anos, das décadas e dos séculos, e nós queremos seguir avanzando en esta cidade. Por eso traemos xente como Ulaf ou como David, que nos poden enseñar, que nos poden axudar e estar un pouco ao que está pasando no mundo
nas vanguardas do mundo, porque o noso proxecto que fixémolo porque a cidade necesitaba un cambio, pero vimos o que estaba facendo. E lemos a Jane Jacobs, a Appleyard, a Buchanan, a Jan Gehl, a Tonucci da Cidade dos Nenos, pero isto non se acabou aquí. E esta é a idea de facer utopías e, polo tanto, aprender e seguir aprendendo. Indiscutiblemente, elaboramos un proxecto e o consensuamos o máximo posible. E aproveitamos, digamos, a xente máis dinámica. Eu poño sempre un exemplo que é moi vistoso e digo, e a xente, cando ustedes empezaron o proxecto, estaba de acordo coa peatonalización. E entón, eu poño a historia do noso amigo e pontevedrés de pro, o señor Viñas, que tiña unha librería ali en Daniel de la Sota con Peregrina, e lle preguntaron, señor Viñas, usted está de acordo coa peatonalización? E o señor Viñas, que é un home moi listo e inteligente, dixo, a mí nunca me entrou un coche a comprar un libro na librería. E con eses argumentos, fomos ganando a moita xente que tiña medo aos cambios. Pero o cambio é tan espectacular e a xente ocupa de tal maneira o espacio público que ao final se vai ganando a ciudadanía con eso e a oposición se vai reducindo. Queda oposición recalcitrante. Sempre é moi ruidosa, é pouca, pero moi ruidosa. E, en todo caso, eu quero mandar unha mensaxe agora, por si acaso non podo mandar despois, que normalmente, todos os procesos poden ser reversibles, para que nos entendamos, e pode haber risco de volta atrás. É moi fácil desfacer o feito, como fan as galiñas, é moi fácil. E hai xente que está, obviamente, falando, por poñer un exemplo, de que nas rúas que teñen poucos coches son máis peligrosas, hai máis inseguridade ciudadana, ou non se fan cousas para quitar o tráfico do borde da cidade, opoñéndose a proxectos que melloran todo eso, ou algúns queren pasar o autobús pola Peregrina, porque nós estamos a favor do transporte público, pero o transporte público non ten por que chegar á casa de cada un. Se pode ir no transporte público e andar 200 metros, que é maravilloso, porque así nos movemos coa nosa propia enerxía, que é o que está detrás do metro minuto, movémonos coa propia enerxía, non contaminamos e melloramos o aparato circulatorio, o cardiovascular e o pulmonar. Polo tanto, ollo a posibles retrocesos e, en todo caso, desde o actual goberno e desde esta alcaldía, o que queremos é non estancarnos, seguir avanzando e avanzando. E para iso queremos contar coa opinión de xente que está sendo a vanguarda en todo o mundo. Venme moi ben, tamén un aplauso, aplaudimos a todos ao rematar. Venme moi ben isto que acaba de dicir o alcalde, de queremos escoitar e falar con xente para ver como seguimos planificando unha cidade, porque quero, a partir de agora xa debate, xa podedes falar cada un de cando querades, falar entre vós, que isto sexa dinámico, xa me chegará a mí un punto de dicir, vamos calando que hai que avanzar. Pero gustaríame partir por algo que máis ou menos falaste desos 4, que é o tema da planificación. Cando planificas unha cidade que pretende ser máis humana, evidentemente hai que escoitar a moita xente, non só os veciños que viven ali. Antes Teresa poñía o exemplo desta cidade que queren facer, que estaban xa facendo nova en Arabia Saudí, en un proxecto de Mohamed bin Salman, que o primeiro que fixo para poder construir esa cidade foi ter a idea, pero o segundo foi buscar inversores no ámbito tecnolóxico. É dicir, ese plantexamento de quen son aqueles primeiros o que lle vou pedir os cartos, dá unha idea de que é o que quere facer. A pregunta que vos fago a vos é, cando hai que plantexar dende a arquitectura, dende o urbanismo e dende a política o facer unha nova cidade ou reformar unha cidade que xa está feita, cales son, máis aló dos veciños, eses colectivos, esas profesións, esas disciplinas a que vos queredes escoitar os seus profesionais, esas propostas que podan facer que sirvan para que despois vosotros teñades os elementos necesarios, suficientes para entender esa comunidade na que ides traballar. Porque, por exemplo, escoitando vos antes, digo, falarase con un filósofo local, por exemplo, para plantexar que tipo de cidade ou como podemos dar pasos para
manter a unha comunidade que siga pegada a esta cidade mentras pouquiño a pouco imos cambiando. Fálase cunha comunidade eclesiástica, ahora que estamos, por exemplo, nun lugar sacro como este. É dicir, cales son os profesionais de disciplinas diferentes ás vosas, as que sempre queredes ter en conta cando hai que dar pasos en prol dunha cidade suave? Bueno, Pero eu creo que evidentemente acabas de tocar un punto interesante, Gonzo, que é o seguinte. Disciplinarmente, as competencias, en que estemos os arquitectos nas cuestións urbanísticas, por cuestión académica, eu non entendo a concepción nin o pensamento sobre unha cidade se non é multidisciplinar. Ten que ser multidisciplinar. Sociólogos, economistas, filósofos, xente da pé, o sea, é dicir, toda a xente, todas as persoas, é dicir, as cidades é un artefacto creado polos humanos, é dicir, son unha creación humana e creada ao longo dos séculos e tamén reflicte a nosa evolución. Por lo tanto, precisamos de todas e todos, é dicir, non é unha cuestión de arquitectos, aínda que competencialmente poida estar nas nosas mans, pero como ferramenta, pero temos que escoitar e temos que falar con moitas máis persoas. E hai unha película, ahora que estamos en eleccións, de un alcalde de Lyon, unha película francesa, onde o alcalde xa non chama unha rapaza que é filósofa. Porque falaste dos filósofos, necesitamos escoitar, e os arquitectos tamén precisamos facer ese exercicio de escoita. É moi importante. Veña. A ver, hai unha parte de, en fin, contrastar a realidade. O sea, a Pontevedra do 99 non era admisible. Non hai espacio público. E hai unha cousa que é dereito ao espacio público. E os políticos temos a obriga de garantizar dereitos. Dereito á sanidade, dereito á educación, dereito aos servicios sociais, dereito ao traballo, dereito á vivenda, pero tamén dereito ao espacio público, que é onde se produce eso que todo o mundo chama cohesión social, onde se relaciona a xente e onde, bueno, pues as cidades, en fin, son máis felices os veciños que viven nelas cando teñen un espacio público. Esa que debe ser a continuidade da túa propia casa, que decía Cerdá. E sales ao espacio público e te topas un espacio agradable, no que hai cohesión social, ou digo, comunicación social, donde non é perigoso, donde non hai ruido, etc. etc. Bien, entón, un político elabora un proxecto da ciudad que quere, unha ciudad pensada para as persoas. Dous exemplos pequeniños. Si decimos, oiga, é imposible que con 100.000 coches cruzando a cidade se poida facer unha cidade habitable. Por lo tanto, nos decidimos que non, que vamos a facer unha cidade para as persoas, decisión política, obviamente. A quen lle encargamos que non pasen polo centro da cidade os coches que non paran na cidade, ou que non estén dando voltas coches para aparcar, e como garantizamos os servicios mínimos e todas esas cousas. Bueno, pues aí habrá un señor que pode ser enxeñero ou non, e que define unha cosa que se chaman bucles, que para que o entenda todo o mundo é que se entras polo norte non podes salir polo sur. E entón fai un bucle, canto desconta, volve a salir polo norte outra vez. Dixo, coño, por aquí xa non vou, teño que ir polo oeste. É que o sea, non entende outra cousa, non? Entón, faz uns bucles que non poidas cruzala e automáticamente se reduce un tráfico absolutamente innecesario. Hai un detalle moi simpático, cando puxemos, nos reducimos moito o aparcamento na cidade e decidimos poñer aparcamentos de 15 minutos. Só 15 minutos. Para que a xente que está traballando teña donde parar e descargar unha cousa, ou de carga-descarga, ou deixar as patacas, que decía un señor xa, que trouxo o fin de semana da aldea e logo vai a aparcar o coche onde sea. 15 minutos. Claro, como controlamos ese aparcamento de 15 minutos? Porque antes había algún guardia moi simpático que decía, pois eu poño a man no capó, e se está quente ainda hai pouco tempo. Pero claro, eso non é, non lle poden pasar unha multa a nadie por eso, porque non vale. E entón hai, oiga, como se resolve eso? Con tecnoloxía. Non é Smart City, sino hai tecnoloxía, hai un software que ten unha cámara que pasa por ali cada 15 minutos e cando o coche xa estaba 2 veces, pois lo trincamos directamente. Vale? E funciona eso porque eu me acordo cando puxemos ese multamóvil que chama a xente e ollo o móvil que chamamos nós, pero non convencemos a nadie de que era multamóvil. Antes de funcionar, a min xa me dixo unha persona que xa lle multara o multamóvil. Dixo, imposible que ainda non empezou. Quer dizer que funciona perfectamente.
Entón, se utiliza a tecnoloxía para resolver problemas políticos. Pero eu creo que quen ten que tomar as decisións políticas e os que somos responsables do espacio público, e iso é unha discusión moi... Somos os alcaldes e alcaldesas, non hai excusa ninguna. É dicir, se un alcalde non reduce a velocidade na ciudad para que non morra xente, e se non aumenta o espacio público e corta o uso do vehículo privado indiscriminadamente, porque chega un momento en que isto xa non, cantos máis carriles metes, máis coches entran e máis atasco hai. Vale, entón, decisións políticas e logo, en todo caso, te acompañas de decisións técnicas e de un equipo multidisciplinar. E falaba que un proxecto, o proxecto ten que ser un proxecto global, equitativo, multidisciplinar e non vale, por poñer un exemplo, peatonalizar o centro histórico. E logo xa, arredor do centro histórico, aquello é imposible. Ten que ser un proxecto que atenda con equidade a todo o concello, incluído o rural. Ola, ti, por exemplo, antes amosábanos unha foto do equipo de traballo que tiñas en Mar de Plata. Que tipo de perfil profesional había nesa foto? Con que traballas ti? Sobre todo, que é o que máis valoras do que che poida aportar cada un? É dicir, por que escuitas a un sociólogo? Que é o que colles daí? Por que escuitas o mellor a alguén do medio ambiente, alguén especializado en parques e en xardíns? É dicir, cando tes un equipo como ese que amosabas aí en Mar de Plata, que che gusta ter ao redor? Que tipo de cabezas e que é o que aproveitas de cada un delas? I think the most important Poido que a parte máis importante dese equipo era o perfil profesional. Tiñamos distintas profesións, por exemplo, do Departamento de Tráfico, de Xardíns. Eses perfis son moi importantes, pero o máis importante do equipo é que eran un grupo de persoas que querían cambiar a xeito de funcionar. Tiñan esa mentalidade, esa curiosidade, tiñan interese de aprender, tiñan interese en facer cousas de xeito diferente. Polo tanto, a dinámica do grupo estaba baseada niso, en que querían facer algo distinto. Cando queremos chegar a un cambio, conseguir un cambio, precisamos chegar ás persoas que queren ese cambio, que queren escoitar os argumentos a favor dese cambio. O noso papel como arquitectos, como planificadores, como urbanistas, non é sempre dar as respostas, senón axudar a facer as preguntas axeitadas e dar despois os argumentos sobre por que un cambio é necesario. E para dar un exemplo breve de Mar de Plata, establecemos ese diálogo cos comerciantes, por suposto, preocupaballes moito porque íbamos quitar uns lugares de parking e tiñan medo, pois, de que pensaban que vían que a clientela chegaba no coche, entón tiñan medo de perder clientela por isto. Fixemos unha enquisa moi simple para ver quen era que aparcaba diante da tenda e démonos de conta de que eran as persoas que traballaban na tenda, quen pagaba a quen aparcaba ali naqueles lugares. E iso hai que amosar o que acontece no espazo público. Amosar estas cousas simples axuda a cambiar. Entón, podíanlles pedir aos empregados que aparcasen no outro lugar e aí tiñamos espazo para que 10 persoas pudesen sentar e pasar máis tempo no espazo, co cal quere dicir que ian tamén marcar máis. Co cal a cuestión é facer as preguntas e despois tamén establecer os argumentos de xeito que podamos entender cal é o que subxace a eses prexuizos. Vasme preguntar unha pregunta antes de que me pregunte. Quería dicir algo brevemente. Creo que, bueno, isto levo pensando certo tempo. Que tipo de cidade queremos? Pero a pregunta é que tipo de vida queremos? Eu creo que esa é a diferencia tan importante. No deseño preocupanos moito o hardware, a arquitectura, as cousas. Pero iso ao final é irrelevante, porque non estamos falando da mesa ou da cadeira, falamos da comida, da convivencia. E creo que a pregunta ten que ver máis coas experiencias. Non lle preguntemos á enxeñeira, podes mellorar o tráfico? Porque entón nada máis miran o tráfico e xa está. O arquitecta, podes facer un edificio fermoso, pois só ven o edificio. Temos que ver todas as profesións. Podes nos dar, a pregunta é, podes nos dar unha mellor vida? Podes mellorar a nosa vida? Poder a facer máis cómoda, máis sinxela? Hai que cambiar un poquinho esa perspectiva. E tamén vexo nos compañeros e compañeras de profesión que moitas veces hai que darlles unha tarefa máis clara. Temos que lembrarlles tamén os profesionais que non eres só unha enxeñeira, un enxeñeiro,
tamén és unha boa, non é só un urbanista, tamén és máis. Tens que lembrar que somos seres humanos con vidas diarias. Podemos falar, pois no libro teño criticarme moitísimo en Dinamarca, porque ese libro é banal de todo. Fala de cruzar a rúa, coller o bus, colgar aí a abogada, bueno, unha cousa moi banal. Pois é a vida. Se podemos facer as cousas banais significativas e algo gozoso, pois é unha boa vida ao final. Eu entendo que este libro, este concepto de cidade suave, amable, é un concepto que por si mesmo ten boa venta, pero cando escoitábamos falar estas propostas acaba por convencer en certo xeito. Pero como todas as ideas que significan certo progreso sempre atopan o muro reaccionario. Eu veño dunha cidade, vivo nunha cidade, eu son de Vigo, pero eu vivo en Madrid, unha cidade na que un dos primeiros actos do actual equipo de goberno, do alcalde da vicealcaldesa, un dos primeiros actos propagandísticos que fixeron cando xa estaba no poder, foi levar un pequeno bulldozer a unha rúa de Madrid, a Rúa Galileo, que fora peatonalizada, onde se eliminaron as plazas de parking, e para ocupar as plazas de parking puxeronse trozos de cemento e tal. E a súa primeira acción de estamos aquí foi chegar con ese bulldozer e dicir isto xa non é máis para a xente, para camiñar, isto volve ser para os coches. Con este exemplo quero vos preguntar cales son as principais oposicións que atopades cando queredes plantexar este tipo de cidade. É dicir, quen se beneficia de que as cidades non volvan a ser ou non sexan das persoas, que non teñan este modelo que plantexa a cidade suave ou que ti, por exemplo, intentas facer en distintas partes do mundo, que a tua arquitectura intentas tamén adaptala a esta situación máis real. Non só me chama a atención que haxa xente que vai en contra, senón que motivos teñen e como pode ser que convenzan a unha parte non pequena desa sociedade, porque no caso de Madrid, esa foi unha parte da campaña. Volveremos a levar os coches ao centro, e gañaron. Antes de que vosotros chegades, Teresa e Miguel Anxo seguro que saben, aparte nesa cidade tivemos unha presidenta que, entre outras cousas, dixo a todos os arquitectos habría que matarlos. Entón, esta cidade é a capital do país, ademais. É a capital do país, entón hai un movimento reaccionario cara a este tipo de cidades. Por que? Quen son os defensores deste movimento reaccionario e cales son os intereses que pode haber detrás? Gonzo, os mesmos que non hai crise climática, é dicir, estamos falando de persoas que non se enfrontan ou non confrontan un modelo urbanístico por coñecemento. Non hai argumentos, son simplemente confrontar por confrontar. Por exemplo, agora hai un debate co tema da cidade dos 15 minutos de certos sectores, pero a escala mundo. Hai un debate profundo, non? Cando simplemente había que confrontar se o modelo simplemente da escala dos 15 minutos, a cidade dos 15 minutos, é unha cidade de fragmentación de escalas das grandes cidades. Simplemente eso. E podes confrontar con argumentos, pero eles non confrontan con argumentos. Eu non creo que sexa porque se beneficia a ninguén, simplemente por levar a contra, porque realmente a xente que di é que o tema de peatonalizar, o tema de... Non, pero nunca teñen argumentos sólidos intelectuais, nunca hai unha proposta diferente, simplemente é dicir non. Eu creo que é unha xente que non construe nada realmente, porque cal é a proposta do que estás dicindo ti, desmantelaron todo eso, pero cal é a outra proposta? Pois é igual que o tema do tema climático, é dicir, xente que non ten argumentos de ningún tipo intelectualmente falando. Vos atopado vos... Eu non falei, a ver, tío. Claro, eu é por levarche a contraria. Que difícil vai ser todo isto. No, porque dixestes por favor. Os dous que faláramos antes, xentes que iban a calar e entón reivindico os meus dereitos. En todo caso, claro, tú contas a historia de Madrid, pero en Pontevedra non foi así. Nós repetimos 6 veces neste goberno facendo esas cousas locas, non? Por lo tanto, bueno, cando menos hai un porcentaxe moi grande, que anda alrededor do 40 ou 45%, que o ten claro e polo menos hasta ahora, e que quere que se fagan esas cousas. E esas oposicións. A oposición é unha oposición, primeiro, por medo ao cambio. Todo o mundo ten medo ao cambio, vale?
E entón, ese medo é razonable se o explicas ben, e hai xente que o entende, obviamente hai que apoiarse na xente máis dinámica dos distintos sectores, non en todo o mundo está de acordo con eso, pero hai que explicarlo ben, e despois, cando os proxectos se fan e son coherentes, e se lle dá vida aos espacios e todo demais, iso é tan importante que xa se acaban cos supostos dereitos sobre o espacio público de outras persoas. Iso hai que ter moitísimo cuidado. É dicir, se tú peatonalizas unha rúa e logo, bueno, vai o coche oficial do alcalde ou do señor Fraga ou de quen sea ou do resto do pueblo e aparca ali e non o prohíbes, pois como que non. Se non enches de actividade ese espacio e a xente non ve que iso é máis útil que ter 20 coches aparcados porque están os nenos xogando, porque hai unha terraza, porque hai un contacontos, porque hai unha festa, porque hai unha actividade cultural. Claro, é que todo, por eso falamos nós dun proxecto global. Non é só a decisión política de retirar coches da rúa, senón de facer actividade cultural na rúa, de xenerar dinamismo, de apostar, en fin, por ese comercio de proximidade que falaba él, desa pequena tenda. Claro, eso implica, ao mellor, opoñerse ás grandes superficies. Porque, claro, eu estou dicindo agora, que cando eu vexo un alcalde ou alcaldesa que fai a maior grande superficie que había que anterior, non sei se nos entendemos, o sea, a área central de Santiago e as cancelas. Funde a área central, aumenta as cancelas. E logo dices, onde está a xente en Santiago ás 6 da tarde? Nas cancelas. Pero logo, o día siguiente, vai e dice que va a dar apoio ao comercio local para que se mantenga porque se está deshaciendo. Mentira. Mentira. Absolutamente mentira. Tú non apoias o comercio local cando faz unha grande superficie comercial máis grande que anterior. Por lo tanto, tens que apostar polo comercio de proximidade, dar calidad urbana na rúa, facer actividades na rúa, facer a cidade atractiva para vivir. Para vivir. Por lo tanto, claro, eu hai unha cousa que me maravilla nos últimos tempos, que é esa, bueno, me maravilla moitas cousas, pero a xente na rúa, que cada vez hai máis xente na rúa, a calquera, un domingo, un lunes, un martes, un miércoles. As velliñas que van con andador, con 90 anos, e as ves pola senda que vai para Marín, pero logo as ves pola Michelena, velas por todos os lados. Eu salúdoas, non? Porque, claro, eu creo que moito do que fixemos era para elas e para os nenos, non? E dices, oye, que gusto dá velas para aquí. Te cantos anos ten? Vóteme usted, vóteme, tal, non, ten 80, non, terá 85. Oh, no, teño 90. No, ainda non fixeste, está 91, discuten e tal, pero andan, o sea, hai vida na rúa. E iso mellora económicamente a cidade. E a xente quere. A mí hai xente que me dixo que nos votaba porque a facíamos feliz. Independentemente da ideoloxía. E logo hai ideoloxía. A ideoloxía que é inevitable. Hai xente que é imposible que cambie ideolóxicamente o voto. Pero hai outra xente que a ideoloxía lle pode valer para unhas eleccións, para outras non, pero queren vivir nun espacio habitable. E nós, de momento, ainda non perdemos. E fixemos cousas bastante máis contundentes que la señora esta, que non me acordo como se chama. David, cal sería, utilizando un símil cinematográfico, o lado tenebroso da forza? Con quen te atopache ti oposición a este desenvolvemento da idea da cidade suave e a que interese responde? Well, I don't think there's ever been a time. Eu creo que nunca houve un tempo no que se vixo unhas posturas políticas tan polarizadas. Aquí, pois, vese que estamos vese que estades moi protegidos en comparación con outras partes do mundo, porque se ve que a posibilidade de votar para Donald Trump aumenta canto máis lonxe vives do teu veciño ou veciña. E isto tamén o vemos en Escandinavia, eses partidos de extrema dereita, racistas, pois a xente que vota por eses partidos é quen vive en lugares onde non hai migrantes. Entón, a vida na cidade é algo que se practica, é algo que sabemos que a camiñar é agradable porque o facemos todos os días. Penso que Pontevedra ten unha posición moi forte porque ten unha poboación urbana importante que se beneficia desa cidade. Esa poboación é a maioría.
O que acontece é que en moitos países, en moitos lugares do mundo, hai moita xente que vive nas aforas da cidade no canto de vivir no centro. E a xente que vive nas aforas moitas veces ten pois, un certo resentimento. Está, sí, aí anda a xente a tomar o café, e aí as aboiñas a camiñar e eu estou aquí no coche atrancado e non teño onde aparcar. Entón hai moito resentimento. Entón vemos que o 50% das persoas viven nas cidades, dice, non é certo. É sobre un 12% quen vive nunha cidade funcional. O 40% viven pois nalgún entorno urbano onde se precisa un coche todos os días. Esas persoas están aí nese limiar e non ven os beneficios. Hai sempre ese resentimento. Eu creo que aí é onde está o lado escuro. Nesa rabia, nese enfado, moitas veces hai esas grandes empresas que veñen os grandes supermercados ou os centros logísticos que, bueno, non vou dicir os nomes das empresas, pero, bueno, esas grandes empresas multinacionais que todo o mundo coñece, precisamos atopar pois, un regreso a esa escala máis pequeniña, máis de proximidade. Eu tamén engadiría que como arquitectos, como urbanistas, moitas veces non avaliamos moi ben os nosos proxectos. Facemos un proxecto, marchamos a outra cousa porque é interesante. Ás veces esquecemos avaliar o que fomos facendo, e isto é importante por dous motivos. O primeiro, para entender se fixemos algo correcto, porque ás veces facemos cousas que non están ben e temos que aprender para facelo mellor nos seguintes proxectos. Mas tamén é importante para recoller relatos, para recoller historias, porque podemos poñernos de pé e compartir, porque normalmente a xente non berra para decir encanta a cidade, estou feliz. Non, seguimos coa nosa vida, non? Entón temos que ir recollendo esas historias, esos relatos de éxito, pois aprender e coñecer as persoas que se beneficiaron deses cambios. Moitas veces esquecemos esta parte do relato. É máis doado escoitar a quen levanta a voz, a oposición, e pensar que é a maioría, cando en realidade esa maioría silente que vive feliz a súa vida, quen é a maior parte da poboación. Precisamos recoller esas historias. Sí, este tema do relato, das historias. Eu que aprendi cando empecé a escribir o libro, Jangel deume algún consello, porque ele escribiu un libro no ano 71 criticando a cidade dos coches, a cidade motorizada, e amosaba todos os exemplos negativos, e botou toda a súa vida sendo o arquitecto máis odiado de Dinamarca. Díxome, non deas malos exemplos, porque o único que faz é buscar inimigos. Contas historias positivas, os exemplos positivos, e así vas poder impulsar un movimento positivo. Eu creo que ese é o mellor consello que me puido dar, porque creo que non axuda moito a atacar, criticar o que pensamos que se está facendo mal. Temos que liderar co exemplo e contar as historias positivas e tamén. Hai dúas realidades agora moi presentes na vida de todos. Non sei se as tecnoloxías non estaban tan presentes, por exemplo, cando se empeza a cambiar a planificación de Pontevedra, xa se falaba do cambio climático, pero agora mesmo o cambio climático é algo que preocupa a todo o mundo e no que nos temos que adaptar, sí ou sí, e a outra realidade é a das novas tecnoloxías. As novas tecnoloxías, falaba antes o alcalde de que poden axudar moito tamén, pero as novas tecnoloxías considerase tamén unha amenaza para algo que é o que promove este tipo de cidade, que é a inclusión social. As novas tecnoloxías moitas veces o que fan é atomizar, que cada un pense que estando só na casiña pode seguir tendo unha vida social. Dende este punto de vista, por exemplo, David, hai que actualizar este libro de Cidade Suave para adaptalo ás necesidades que nos impón a realidade climática ou para adaptalo ás posibilidades que nos dan as novas tecnoloxías, que é exponencial, que de feito acabamos de dicir, hostia, vamos parar un pouco a inteligencia artificial, que igual non somos demasiado inteligentes para entendela. Como estas novas realidades que veñen cambiando moi rápido, bulindo, poden condicionar os vosos plantexamentos da Cidade Suave? Ti tes unha resposta para isto, porque eu penso que non. Tive unha conversación cun colega arquitecto a semana pasada e preguntoume
cal é a túa carreira de reserva? Porque a inteligencia artificial vai che roubar o posto de traballo. Que vas facer cando quedes en el? E pensei, bueno, o mellor só vou facendo cafés, podría poñer copas nun bar, non sei. Esta cuestión da tecnoloxía, o nome da cidade suave, Soft City en inglés, era unha resposta a Smart City, a suposta cidade inteligente. Hai 10 anos toda a xente falaba do smart, é inteligente. E eu pensaba, é tan inteligente realmente? Porque o interesante, no libro de Jan Gehl, de 1971, que sigue chegándonos ao corazón, porque fala destas conexións do día a día, destas cousillas de mirarnos para os ollos, estar con outros seres humanos. Eu sospeito que, mesmo con máis smart, máis inteligente e máis inteligencia artificial, estas conexións análogas físicas van ser máis importantes que nunca. E, obvio, temos máis tempo libre, grazas á inteligencia artificial, imos ter menos cartos, non tenemos capacidade adquisitiva, así que tenemos que pensar en que tipo de vida, obvio, non imos poder voar a outras partes do mundo e tenemos que vivir dunha forma máis local, con unha vida máis significativa e pensar en outras cousas que non son consumo, máis que nos dan prazer. Eu penso que nesta liña será a única cousa a que nos podemos quedar diante de tanta cousa descoñecida. Eu penso que unha cidade sostible, se queremos crear unha cidade que sexa sustentable, non é só crear un sistema que nos axude a facelo, senón tamén termos que as persoas fagan opcións ou escollas sustentables na vida. Temos que pensar na xente, o mesmo coa cidade smart, inteligente, e nós como humanos imos continuar por aquí, ainda coa inteligencia artificial e con toda a axuda que nos dea, como humanos imos seguir sendo humanos. E son cousas que nos poderán axudar dunha maneira máis sustentable e axudarnos a tomar decisións máis inteligentes. Tal vez. Mas seremos os humanos, os seres humanos, os que imos vivir nas cidades e non a inteligencia artificial. E non esquezamos que somos a xente que estamos... A mí me gustaría engadir aquí unha cuestión no tema das novas tecnoloxías. Estamos levando outra vez o tema das cidades nese porque as cidades reflicten o ser humano e a súa evolución, o tema das smart cities, como se simplemente fora unha transposición das novas tecnoloxías á cidade. Eu prefiro falar de smart citizens, non de smart cities. Smart citizens é engadir tamén, David, you must add two more S's, small slow. O sea, as cidades teñen que ter unha escala máis pequena. De eso vai a cidade famosa, os 15 minutos. Seguro que por eso, cando se ataca ou a veces non se entende, dicir, tens que fragmentar, tens que ter unha escala máis pequena. As polis gregas non podían ter máis de 30 ou 40.000 habitantes. E había unha relación entre territorio e cidade. O que era a urbe, a Acrópolis, que tiña un nome, lembro agora en grego, é dicir, tiña que ser unha vez e 3 veces o territorio que se adicaba para alimentación, para a produción de enerxía, etc. Entón, falemos de smart citizens e non de smart cities, que simplemente é unha transposición da nova tecnoloxía. E aí onde estamos entrando outra vez nun relato errado da cidade, pero totalmente errado da cidade. Estamos entrando, e levamos anos escoitando eso, que eso se refire a esta cidade lineal da Arabia Saudí. É un erro. Que ten un nome que é un acrónimo. Claro que é un acrónimo. Neón, creo que é o exactamente, exactamente. Efectivamente, hai ciudadanos inteligentes que viven en ciudades. O de ciudades inteligentes que eu saiba non hai. E cada vez, eu non sei se contar aquí algunha cousa que pode servir de algo ou non. Eu estuve unha vez dando unha conferencia en Pamplona e estaba, non sei, o presidente dos arquitectos, das ciudades, non me acordo como se chama, eu sou un desastre para estes nomes. E subiron dous arquitectos, o presidente dos arquitectos de Madrid, o presidente dos arquitectos non sei onde, non sei cuántos e tal. E me dixeron, mira, isto que dixo usted agora aquí é aplicar o sentido común. Dixo, coño, sí. Dixo, e a min na escola de arquitectura non me enseñaron eso. Dixo, eu estudei medicina, non tengo nada que ver con eso. Pero é un problema de aplicar o sentido común. Entón,
Gustoume moito que dixeron de transmitir mensaxes positivas, vale? Mensaxes positivas. Eu saco o coche de aquí e entran 5 personas, e xogan, se conocen, se relacionan, se cohesionan, se fan amigos. Nos conocemos todos os días. E iso se chama infraestructura social, que debe ser a maior infraestructura social é o espacio público. Porque aí todo o mundo sale á rúa e se topa. Aquí en Pontevedra normalmente non quedas por teléfono, dixo quedas na peregrina, e senón xa te verei, ou senón vexete na leña, vexete na verdura. Oiga, iso é calidade de vida. Entón, tú tes que comer. Unha das razóns que lle demos aos nais e as nais e os pais para intentar que non nos foran andando ao cole, porque fixemos o que tiñamos que fazer na cidade, que calmar o tráfico, tranquilizar o tráfico, non hai peligro, non hai accidentes, id andando, despois dicir, oi, os que chegan tarde sempre os que van no asiento de atrás, co pai e coa nai, me entendes? Pero había un estudio, non sei se era sueco, se era finlandés, non sei, que decía, os nenos e nenas que teñen mellores resultados escolares non son os que seus pais son ricos, nin teñen biblioteca, nin teñen nada, son os que van andando ao cole. Hombre, todos os pais queren que os seus fillos sean máis listos da clase. Por lo tanto, se iso é bo, vámonos a deixar ir. Hai que buscar aspectos positivos. E además é que é verdad. Porque o neno que se levanta, fai o desayuno e va andando a clase, está máis espabilado, chega, atende a clase e outro vai dormido no asiento de atrás. Quero dicir que hai que utilizar ao señor Viñas, que explicou claramente que nunca lle compraron un coche na librería, hai que contestarlle. Eu estuve en México concretamente, digo a México porque ela vai moito por mí. Non, sí. E me preguntaban, oiga, os comerciantes non queremos el comercio e tal. E eu dixen unha cousa que, dixen, ustedes quen cree que é o que máis vende no mundo? Os de México. Quen vende máis no mundo? Sobre todo roupa. Bueno, pois é Amancio Ortega, que é galego, tío. É da Coruña. E ese señor, non veredes que Amancio Ortega poña un comercio na circunvalación de 4 carriles, que van a entrar todos os coches a comprar en Zara. Dixo, pon o comercio en las zonas máis peatonales de todo o mundo. Dixo, ídelle a enseñar vos a vender a Amancio Ortega, pero que me estamos falando? Está todo escrito. Aplica o sentido común, amigo. Se a xente está na rúa, a xente compra. E, efectivamente, xa, nun congreso de mobilidade en Múnich, uns comerciantes de Múnich, estou falando do ano 2009, 2010, non tengo ni idea de que ano por aí, os comerciantes de Múnich, do centro histórico, que lle peatonalizaron o centro histórico nos 72, nas Olimpiadas de Múnich, e non se volveu a mover pancada hasta o ano 2010. E, claro, era imposible circular polas calles peatonales do centro histórico. E había 2/3 que estaban con almacéns de coches. Eles mismos demandan. Porque eu estou fora do circuito. Aquí en Pontevedra nos pasa. A xente que está no perímetro das zonas máis comerciales quere que lle calmes tráfico, que lle peatonalices, porque está fora do circuito comercial. Por lo tanto, son evidencias, sentido común. Crece a población, crece a actividade económica, crece o emprego. Vale? E entón, esa é a proba do 9 que dirían os matemáticos. Estaba pensando moitas veces dentro que se escoitaba que se estiveran aquí meus pais ou meus avós dirían, coño, o que estades plantexando é unha aldea. O que eran as nosas aldeas. Onde non estabas na casa, saías no curral e atopabas te cabeciña porque se cadra a aira da veciña daba botón o curral e había estas relacións. E se facías compós, entón xa... E eu vivía de aldea. Miña nai nunca se preocupaba se non chegaba a casa a hora de comer porque sabía que estaba comendo na casa dun veciño. Eso significaba dúas cousas. Está preto da casa e está con xente de confianza. Pero agora quero facer de abogado do diaño. Eu teño unha gran sorte co meu traballo que me permite facer o que máis me gusta, que viaxar e coñecer xente de outros lugares. E pásame unha cousa, viñaseme agora a cabeza cando falabas o de Zara, e pásame unha cousa cos modelos de cidade. E é que moitas veces poden te deixar nunha calle en Estocolmo e poderías decir que estás en Oslo, en Dublín, en Mar de Plata. É dicir, como facemos para que este concepto que é global, porque é de beneficio global, non acabe ca idiosincrasia propia de cada cidade? Estamos en Pontevedra, é unha cidade con certas particularidades. Nas cidades galegas ti estás nos cascos vellos, e como galegos sabemos que estamos no casco vello pola pedra, polo granito, pero non sempre é así, porque se cada se vas dar un paseo pola beira do río, podes dicir, hostia, isto é o Lérez, ou podría ser o Miño por Lugo, ou podría ser o Sena por París,
É dicir, como facemos para conxugar este interés global co evidente egoísmo e particularidade das comunidades que queren manter as esencias das súas cidades porque aí ven a súa propia cultura. E con esta, para min é a última pregunta, que creo que xa vai sendo tempo, despois xa podedes preguntar vosotros. Por exemplo, calquera gran cidade europea ten no centro unha calle peatonal e está el H&M, el Zara, el McDonald's, el Burger King. Eso non é unha rúa propia de unha cidade. For some politicians, Para algúns políticos están seducidos por estes grandes nomes que aparecen. Eu lembrome en Mar del Plata, soñaban con Zara. Mas o problema económicamente falando, como dixo o señor Lores, se ve a cadea, a multinacional, se aparece Starbucks e abre unha tenda, o único que queda na economía local son os salarios. Se Pepe e María abren unha cafetería, son xente local, van contratar un carpinteiro local para construir o bar, e van comprar o café e o pan, todo localmente, e van ter un efecto máis forte na economía local. E penso que estamos facendo moi mal a cartografía deste impacto económico dos pequenos negocios, porque mesmo non están seducidos polos grandes nomes, Burger King, McDonald's, Starbucks, que maravilla. Asumimos que isto é parte do capitalismo, pero é unha parte de capitalismo. Hai moitas formas de facer negocios e hai maneiras que manteñen os cartos dunha maneira máis local, porque crean este ecosistema de gasto no local e danlle ás persoas unha vida tamén con máis sentido. Non só se trata do predominio destas grandes empresas, senón tamén o sentimento de que se teña un posto de traballo con sentido. Cando paseaba por Mar del Plata, impresionoume cando miren as tendas que estamos aquí dende 1893, negocios antigos que ainda estaban activos. Eu sinto que isto dalle máis sentido, porque temos xeración tras xeración que fai que manteñan os negocios familiares. É unha cousa que temos que recoñecer, porque tamén hai a polarización de esquerda e dereita, mas hai moitas cousas no medio. O mellor, meu próximo libro debería ser sobre economía suave, o capitalismo suave, porque hai maneiras de facer negocios, de traballar cos mercados que poden ser a unha escala máis pequena, máis lenta, máis relevante para as persoas. Penso que isto é máis sustentable e tamén que trae máis felicidade, porque dá máis sentido á vida. Hola. Gustaríame que tamén que fora hola, porque ti que gustaríame tamén escoitar a tu resposta, porque ti que tes traballado, como dicíamos na presentación, por distintas partes do mundo, como se consigue ou se se ten que ter en conta dende o vosso traballo o manter esa particularidade de identidade que ten cada cidade e que non quere perder? Como mencionabas ao principio, traballei moito na China e o que me parece que ás veces é complicado, porque no nome do progreso, pois claro que se vivimos nun país empobrecido, un país en vías de desenvolvemento, pois queremos progreso, queremos unha modernización, queremos cousas novas. Pero no fondo o que se quere é unha vida mellor, pero que moitas veces se perde esa conexión co que ao final che acaba dando unha boa vida. Así que de unha maneira un pouco extraña, o noso traballo como consultores que vimos do estranxeiro, neses lugares é subliñar e amosarlle esas persoas o valor da súa propia identidade, da súa propia cultura local, das súas tradicións locais. O noso traballo é axudarlles a crear unha mellor vida, unha mellor cidade, pero mantendo as calidades das súas propias cidades, porque ás veces hai esta idea errónea na que se pensa que para crear unhas mellores condicións de vida precisamos crear unhas vivendas modernas. Pois podemos crear algo que é mellor para as persoas, que ten calefacción, que ten un mellor espazo para as persoas, pero mantendo as calidades que fai que sexan lugares onde vivir socialmente. Porque ás veces parece que a escolla é entre unha casa moi bella no teu
no teu vecindario onde vives con todo o mundo e convives e coñeces a todo o mundo, é unha casa, pero a casa é de mala calidade, o que se opón é un apartamento nun edificio onde non coñeces a ninguén. Entón ten que haber algo no medio onde se pode utilizar as calidades do que temos, pero mellorar o contexto, a contorna na que vivimos. Xa que logo temos que lembrar que non compre cambiar todo, non temos que cambiar esa vida utópica, senón que é moi importante tamén preservar as calidades da nosa rede, do noso lugar, digamos, pero sempre mantendo o nivel, a calidade de vida. Do arquitecto que do urbanista. É complicado porque manter a identidade nunha cidade é fácil, evidentemente, en países como os países europeos ou países onde hai unhas persistencias é máis sinxelo. Evidentemente, o que dicíades das marcas, é dicir, as cidades reflicten un modelo económico e o modelo económico é o capitalismo, por lo tanto hai unha globalización e esas marcas están en todas as cidades e de pronto non sabes onde están, hai unha homoxeneización de todo o que son as cidades. Cando hai persistencias non hai problemas. En caso de Pontevedra, caso de calquera cidade europea. O problema son as cidades que se crean da nada, que se precisan, porque se precisan crear cidades da nada. Nos estamos falando dende un ámbito europeo, pero neste momento están nacendo milleiros de persoas en moitas partes do mundo e hai que crear cidades que moitas veces non teñen arquitectos, porque son cidades que crecen da pobreza. As favelas, as chabolas non teñen arquitectos, son necesidade. Entón, é difícil aí, porque esas cidades novas que se crean en África, América Latina, incluso en Asia, en China, ou estiven en China, estiven visitando, cidades que se creaban, que de pronto eran cidades de 1 millón, 2 millóns de habitantes. Aí a identidade é moi difícil. Pode o arquitecto facer a persoa que planifica, o político, pois o mellor, eu coñezo o caso dunha cidade en América Latina que se creou da nada, unha pequena cidade de 100.000 habitantes. E aí o que fixeron é coller os nomes, a toponimia do que había antes, que eran, unhas tribus prehispánicas que había para poñer os nomes, pero son artificios, é dicir, non funciona, é dicir, realmente nas cidades novas é moi difícil non repetir o modelo e crear, como un Disneyland en varios países, que é eso que te referías. A ver, un segundiño, porque o tempo vai apremiando e queremos tamén que poidan preguntar os nosos invitados. Dito isto, aquí non se lle quita palabra a ninguén, que non sei que quería decir David e que quería decir o sentido de pertenza e a historia, o respeto á historia e o orgullo de pertenecer aquí e a calidade, ademais, dos nosos produtos, é que, oiga, estamos nun mundo globalizado, tamén eso é malo para moitas cousas, que tamén nos permite estar posicionándonos desde aquí, e hai emprendedores que están facendo desde aquí, pero eu creo que, amigo, primeiro, é absolutamente... Nadie pode loitar contra o pulpo en caldeirada, non sei se me entendes. Entón, a mí que me digan o que queira, de Zara, de China e tal, pero onde este un lacón con grelos, un cocido... Hai que poñer en valor os nós. Vale, e entón se acabou o rollo este, é dicir, que o que queira produto de Imari ten que vir aquí, porque está agua fría, sabes? No outro lado non sabe a nada. David. No, okay, just very quickly, this thing about finding the human scale. Sí, a cuestión, cando falamos de atopar a escala humana, pois, mesmo nesas cidades tamén se atopan eses fragmentos da escala humana. 5 ou 6 familias que están aí por debaixo da escaleira, outras que están no patio, a escala da cidade, da rúa, da praza, mesmo a aldea na cidade. Eu creo que esa é a escala que perdemos, porque o compañeiro que traballaba na China, pois sí que tiñan unha tipoloxía moi interesante, Hutton, un patio chinés. Era unha forma perfecta para o microclima, para a socialización, pero como non tiñan auga quente, non tiñan illamento, pois destruíron todo e construíron algo totalmente novo. Entón, temos que recoñecer os miles de anos dende Mesopotamia, como aprendemos na historia, imos sabendo como construir a escala humana, unha escala que ten sentido para unha familia, para outra familia, para que as nenas, nenos xoguen.
pero podemos adaptar todo isto, todos eses miles de anos de coñecemento e engadirlles a auga quente, o internet, todo ese sistema. Non temos que construir agora unha nave espacial simplemente porque haxa novas tecnoloxías. Solamente me gustaría comentarte unha cousa que en parte na tua pregunta, dicir, como, fagoche a pregunta agora de xornalista, dicir, como mantés as identidades? Porque me preguntabas como arquitecto, como mantés unha identidade nunha cidade de nova creación onde a xente que chega son migrantes de distintos países? Boa pregunta, porque me deixaxe sin resposta. Pero vou seguir na arquitectura. O exemplo é digo que, como den os taxistas dali, isto parece calquera de Ourense, pero en grande. Amigos, temos 20 minutos todavía por diante, verdad que sí? 20 minutos que queremos que sexan para que se respondan as preguntas, as cuestións que vos teñades. Levantades a man, haberá alguén que achegue un micrófono para que vos poidamos escoitar. Temos por aí participantes. Si a pregunta é para alguén en concreto, agradécese que digades. Gustaríame que Teresa, David, Miguel Anxo ou Olá me contestaran a isto. Porque se non vai contestar todo Miguel Anxo. No. Que conteste todo o alcalde. Hola, mi pregunta, bueno, tengo dos cuestiones. La primera es sobre ciudades en general y va dirigida a quien me la quiera contestar. A ver, todo esto que se ha comentado sobre, bueno, cuando tú peatonalizas una calle, un lugar, le das una mayor calidad a ese espacio público, evidentemente eso tiene un impacto en la economía del lugar, ¿no? Eso hace revalorizar el precio, por ejemplo, de esos edificios, de las viviendas, de los locales. Por ello, llega un momento que solo Inditex se puede permitir poner una tienda allí. Y es un problema que estamos viviendo ahora, que es la gentrificación de las ciudades, la especulación urbanística. Las personas se tienen que ir a los suburbios porque tienen que escapar del centro porque no se pueden permitir vivir allí. Hablaba David de los suburbios, de que las personas eran más agresivas porque nadie quiere vivir en los suburbios. Se ven condenadas a salir de allí porque ya no se pueden permitir vivir en el centro de la ciudad. Acaban siendo para un pequeño grupo de privilegiados. Yo lo que quería saber es cómo la ciudad suave puede ayudar a combatir ese proceso de gentrificación. Y mi segunda cuestión va en relación a Pontevedra y está dirigida al alcalde. Bueno, Pontevedra, como ya se comentó, tiene un proceso de transformación urbana que empezó en el 99, pero es un proceso continuo y que sigue a día de hoy. En relación también a lo que había comentado Olaf sobre participación ciudadana directa con los ciudadanos, yo quería saber cómo se hizo aquí en Pontevedra, cómo participaron los pontevedreses o cómo están participando en este proceso de transformación urbana. Gracias. Vale. David, do you remember the question? How do I start this? A ver, por onde comezo? Eu creo que o resentimento ou o problema non é que Pontevedra sexa bonita, sino que non hai Pontevedras suficientes. A calidade de Pontevedra non son cousas caras, son cousas que hai que levar a máis lugares. Mesmo nas aldeas, mesmo nesas cidades, nas aforas, hai que dar máis calidade a todos os lugares. Un exemplo simple. Pois lembro a primeira vez, cando era así novo, ías a París, comías ali, tomabas o almorzo na rúa, era unha cousa fantástica, e estabas aí no tráfico tomando café. Nos anos da miña vida, isto chegou tamén ao norte de Europa. Cando era neno, nunca imaginaríamos que no norte de Europa íamos sentar ali na beira rúa a tomar un café. Así que hai 20 anos estaba aí todo animado bebendo café na rúa en Suecia, e ao final dixen, é que podo tomar o café diante da miña casa, é o máis barato, son as coces son agarrado,
é a escolla máis barata. Estar aí ao sol, na miña casa, observando a xente, e podo facelo en calquera lugar. Entón, se aprendemos a utilizar a cidade, estas son as cousas que se poden dar. Creo que a idea da aldea é moi forte tamén, pero esa idea era mesmo moi urbana, porque a xente andaba dando voltas, xogaba fora, había unha cultura moi urbana, só que nun espazo pequeno. E iso perdeuse, porque os coches son moi agresivos neses lugares tan pequenos. Entón, creo que temos que coller esas calidades de Pontevedra e como se poden levar tamén a outros lugares, como espallamos esas calidades, porque tampouco son cousas tan complicadas ao final. Pregunta? O sinto, teño que contestar. E quero contestar a primeira... A un político hai unha forma de convencelo que o tempo que utilice vostede o que non utiliza a ciudadanía. Vale. O máis brevemente posible. A única forma de loitar contra a gentrificación, que falaba o xentrificación, é intentar ser equitativo e facer actuacións de calidade en toda a cidade. De alguma maneira, aumentar a oferta, e a oferta de calidade en todos os lados. Nos intentámoslo facer, non é que fóramos capaces de facelo, pero sí que hai calidade nos barrios, calidade no centro e, polo tanto, non hai unha apetencia única. Outra cousa que o centro histórico é máis atractivo porque é histórico, porque pasa o camiño portugués e iso é difícil de facer, pero cando se fai actuacións localizadas nun momento determinado sí que estás provocando. Por eso os proxectos deben ser globales. E segundo, o tema da participación, toda a que queiras. Se podo poñer 3 ou 4. Un exemplo do 99, por exemplo, do 2000, 2001, foi a rúa Daniel de la Sota con Peregrina, onde está a Fonte dos Nenos. Nos levamos a unha asamblea de veciños e comerciantes un proxecto que tiña un carril único de circulación. E decía, e este carril para que nos sirve se non hai aparcamientos? Foron os veciños que dixeron eliminar carril, poñer unha horta urbana, foron máis alá da nosa proposta. Actuales, pois, por exemplo, a utilización de media plaza de Barcelos para o colexio de Barcelos, porque non tiñan onde xogar os nenos, e foi unha proposta iniciada por elas, estudiada por arquitectos, fixos un proxecto e acabou. O caso agora de San Antoniño, hai xente interesada en revitalizar San Antoniño, toda a zona de Altamira, Altamira Alta, Altamira Baixa, e esas rúas, hai reunións con eles, se lle dou un equipo de arquitectos que estuveron traballando con eles, facendo propostas, consensuaron cos veciños, non todos, porque efectivamente non todo o mundo vai estar de acordo, pero unha gran maioría sí, se fará un proxecto e ese proxecto, con esa participación, salirá adiante. Hai que intentar efectivamente, porque ademais, por pura democracia, hai que intentar negociar todo, porque ademais, se os proxectos se fan consensuadamente, son mellores, teñen máis recepción e son mellores. Ora, chegar ao consenso total e absoluto, que é o que pide algunha xente, se non teño isto, non fago outro, se non teño isto, te leva á inacción. E hai que executar. Algúnas veces hai que executar porque non podemos estar pendientes de que todo o mundo este de acordo. E a xente que se opón normalmente ten unha capacidade inmensa de facer ruído, pero non representa a maioría da población. Alguén máis por aí, non me tomes a mal a quen feixa a primeira pregunta, agradeces iso é unha pregunta para que así poida haber máis sensibilidades que máis xente que poida falar. Vai caer un micro por aí. Escoitábase, ou polo menos aquí escoitábase ben. Bueno, pois, repito, son da aldea, estou encantado de vivir na aldea e tamén estou encantado de disfrutar das rúas de Pontevedra como están agora. Bueno, pois a miña pregunta era, falou antes o LAB de levar o modelo da aldea á cidade, e como faríamos para levar o modelo da cidade á aldea pero suave? Porque hai algúns dirixentes de algúns concellos do rural que para eles o progreso é un camiño empedrado de centos de anos, pois anchealo e formigonalo para que cheguen as ambulancias e os coches ás casas. Esa é a miña pregunta para Teresa ou para calquera que me queira responder. Eu encantada. Porque efectivamente, dicir, a barbarie cando quedes levar o peor do mundo urbano ao mundo rural. E cando realmente o máis avanzado, o máis vanguarda neste momento no urbanismo é ruralizar as cidades para ir reducindo a escala e ir metendo o que é o mundo verde, dicir,
E por aí van os tiros, pero curiosamente hai xente que vai no sentido contrario. Entón, o que leva é ese mundo rural ao peor. Dicir, asfaltar todo o que se pode asfaltar. Eu vin ali no Concello de Forcarei unha finca inteira asfaltada. Verdad que sí? É que así, entón, bueno, que lle imos facer? Querería dicir tamén que unha cousa ben triste é que cando imos a zonas máis rurais, as aldeas, hai moita xente nova que quere marchar, que ten ese soño de marchar. E creo que cando falamos con esas persoas conservadoras que botan aí o cemento para facer a leira parking, pois a pregunta é como podemos facer un lugar no que a xente nova soñe en ficar para o futuro. Cando vou de viaxe polo mundo, esa é a parte máis triste, cando chegas a unha comunidade, unha aldea na que a xente nova toda soña con marchar, con emigrar. Creo que as instancias políticas, os políticos teñen que deixar esa visión egoísta e pensar que podemos ofrecer para que a xente nova que medra aquí poida imaginar a súa vida neste lugar no futuro. Sí, buenas tardes. Mi pregunta es para Teresa Taguas. Yo vivo en el barrio de Mollabao, en Pontevedra. Quería preguntarle, ha sido usted presidenta del Colegio de Arquitectos de Galicia, fue en su época conselleira de Vivenda en la Xunta de Galicia, es usted arquitecta, tiene capacidad para mejorar el entorno y la habitabilidad de las personas. Las personas yo creo que tienen que estar en el centro de todas las actuaciones de políticos, arquitectos, ingenieros, etcétera. Todo ese equipo multidisciplinar. Mi pregunta es, ¿qué opinión le merece la alegación presentada por el Colegio de Arquitectos de Galicia contra la cesión de terrenos, la llamada parcela de Circos en Pontevedra? Es una parcela no necesaria, es que es imposible realizar una actuación en el barrio de Mollabao sin esa parcela. Esa alegación del Colegio de Arquitectos y reconocida por el presidente del Colegio de Arquitectos de Pontevedra está enfocada, entre otras, como elemento de presión al Concello de Pontevedra para que actualice el PESON, el Plan General Urbano. ¿Cree usted que es una actuación que entra en los ámbitos de un Colegio de Arquitectos? ¿Cree usted que el Colegio de Arquitectos está bien representado en Pontevedra o debería tener otra directiva, otro presidente? Son varias preguntas. Sí, Vou intentar contestarte unha por unha. Non coñezo a alegación, disculpa, pero non a coñezo. Sei que houve unha alegación, pero non a coñezo, non coñezo a problemática concreta, porque estou bastante fora por temas de estar na UIA e non coñezo a alegación. O presidente coñezo persoalmente, parece unha gran persoa. É dicir, os colexios de arquitectos creo que teñen unha función social e teñen, evidentemente, que estar nos debates das cidades, nos debates do territorio, sempre, porque esa é a nosa obriga, ademais. Evidentemente, a veces se pode molestar, pero temos que tentar cos políticos, con quen goberna, coa administración pública, tentar chegar a acordos, porque temos que propoñer para mellorar. Pero, disculpa, de verdade, non coñezo esa alegación, pero mañá vou na ler porque teño interés en eso. Vale, simplemente por apuntar, me corregirá el señor. Por favor, que temos que rematar. Ok, perfecto, gracias. Gustaríame que, creo que non temos máis tempo que para dúas preguntas que puideran ser outras dúas persoas. Discúlpame. A penúltima por aí. Hola. Mira, la pregunta yo creo que más para Lores y para quizá Olaf, que ha puesto una diapositiva antes con una calle de Dinamarca, creo que era. Veo que la conversación ha sido en torno a buscar el espacio público para las personas y en ese sentido pregunto qué opináis de entregar ese espacio público a negocios privados. Me refiero a las terrazas fundamentalmente, porque hay zonas que es imposible pasear en muchas ciudades. No hay coches, pero es imposible porque no hay espacio para la gente tampoco. Gracias. Vale. ¿Contestas tú antes? A mí me da igual, ¿no? I think
Coido que é unha pregunta complicada, esa noción do privado e do público. Penso que na cidade teñen que convivir as dúas cousas, que ten que haber espazo para o privado, para as empresas privadas, para facer o seu negocio, forma parte da vida da cidade e o que configura tamén a vida da cidade, que os pequenos negocios teñan o espazo para poder atraer clientes, para ter clientela na cidade. Pero, por suposto, ten que existir un equilibrio entre os intereses privados desas tendas ou deses negocios e o uso público do espazo. Así que a resposta aburrida é que ten que haber un equilibrio entre estas dúas cousas e non podo ser máis específico, pode que queiras dicirte algo. Pois moi brevemente, a ver, a mí me parece que unha das funcións do espacio público recuperado para os cidadáns é tamén o terraceo hasta uns límites razonables. Nos temos moi claro que as terrazas que se deixaron poñer nos últimos tempos, temos algunhas que teñen algún dereito de hai moitos anos, que non era, que esas nunca tuveron problemas, que están permanentemente colocadas. Son poucas, afortunadamente. As terrazas que autorizamos nós son de quita e pon. E se hai algunha actividade na plaza, non se pon. Se non pasa unha ambulancia, non se pon. Se a actividade pode ser unha procesión, ou pode ser unha manifestación, ou pode ser unha carreira de triatlón. Sale un besito do empareado, non quería, pero o Concello é o dono, os cidadáns son donos do espacio público. Entón, unha terraza onde a xente se senta, hai actividade económica, xenera cohesión social de alguna maneira, permite maior seguridade no espacio público, e se logo despois, para os usos necesarios, se retira, pois non pasa absolutamente nada. A mí me parece que é un posicionamento excesivamente exagerado contra as terrazas. Cando o caso é así, vale, hai razón, se realmente ocupan todo o espacio, hai que tomar medidas e nós nos reservamos o dereito de poder tomar medidas cando as terrazas non están cumplindo correctamente o uso que teñen que cumplir. A partir de aí, eu non lle vexo inconveniente, todo o contrario, me parece que fan cidade, igual que o comercio local fai cidade. Imos coa derradeira. Isto xa metolle toda a presión a quen anda a repartir o micro. Ti decides quen fai a última pregunta de hoxe. Hola. Que tal? A pesar de tener pelos en la cara, soy un imberbe al lado de Achega máis todos o micro, vosotros. porfa. Con toda la humildad del mundo, querría decir algo a cada uno de vosotros. To David Sim, last time we were under the same roof. We had the pleasure of hearing about the super ill Barcelona example. Falamos do exemplo de Barcelona, e tamén a cidade dos 15 minutos, esta segregación da cidade en Anacos, Pontevedra é o mellor exemplo de ver que o temos nun só Anaco. Eu non vivo no centro da cidade, e para mí Pontevedra non é unha cidade suave, é unha cidade abrupta, porque eu non teño escolla, non teño máis opción que ir en coche ao centro da cidade. Eu vivo nunha aldea, como dice Gonzo, teño o privilexio de camiñar polos carreiros cos meus fillos que xogen cos fillos dos veciños. Gústame as túas ideas e grazas por estar aquí ensinando o que ti sabes. Para Ola Gustafsson, quero citar cando fala do cambio que lle gusta escoitar as persoas que teñen boas experiencias despois dos cambios e que lle conten aos demais. Tamén é moi necesario escoitar as persoas que tiveron malas experiencias despois dos cambios para que se poida mellorar os cambios no futuro, porque nós diseñamos a cidade para o futuro, non para o presente. E agradezo todas as aportacións aquí hoxe, grazas. E para Teresa Taboas,
Sorry, I'm very nervous. Estou un pouco nervioso. Where did you come from? Because you are ¿De dónde talking es ti? and you're speaking English. Can you Estás speak falando in inglés? Galician? Non podes falar galego, Yes, rapaz? yo soy de aquí, soy de Pontevedra. Pues entón, claro. Pois sí, pois... Ya. Eles teñen traductor, non sei se de hecho conta. Fálame en galego. If you want, I can continue in English, but I prefer to talk in Galician, en galego. Se queres, falo inglés, pero vamos a seguir. Veña, moi ben, perfecto. Quería dicir que eu opino do revés que a ti cando falabas dos arquitectos nas intervencións nas cidades. Cando hai preexistencias, eu creo que é cando é moi difícil intervir, porque hai que loitar contra o apagado da memoria, hai que evitar borrar a pegada que xa existe na cidade, non? E cando a cidade é nova, tentando responder aquilo que vostede mesma preguntou, a cidade nova non ten realmente unha identidade. A identidade a vai dar a xente que vai vir lá, os emigrantes, etc. Tamén quería recordar que cando falou do desarrollo histórico da sociedade, das polis, sempre foi necesario o transporte, sempre foi necesario unha vía de comunicación, xa sexa polo mar ou xa sexa por camiños. Entón, no desarrollo do urbanismo non podemos ignorar o tráfico e o desplazamento de distancias na cidade. Para Gonzo, meu alcalde Miguel Anxo Fernández Lórez, quería rematar dicindo que creo que hai que escoitar a oposición non como unha crítica, senón como un valor, mencionando tamén nunha das primeiras edicións de Utopías as palabras de Chipperfield, que el dixo que o urban planning é, por suposto, a primeira ferramenta que teñen os cidadáns para poder colaborar no desarrollo da cidade. Moitas grazas. Como lle dixo Silvia Chaurrondo a Javier Maroto, e la pregunta es... Non había pregunta, vale. A mí non me preguntan nada. Eu tomo parte do que acaba de dicir. Como decía antes, esta derradeira levamos aquí casi 2 horas, van ser as 9 da noitiña, mañá hai que traballar. Eu primeiro quería darlle as grazas para rematar a xente que organiza, que ten a idea de facer debates cara a mellorar o espazo público, porque atopámonos nun momento histórico probablemente condicionados pola pandemia que vimos de pasar, onde parece que o espacio público, que aquí colleu moito pulo no 2015, a preocupación por como nos imos mellorando como sociedade, agora parece que a preocupación é a individual, a saúde mental sustituíu os proxectos de país. É lexítimo, pero nunca podemos esquecer que como individuos a veces o que somos son parte dunha sociedade. Así que a quen ten a idea de chegar a un sitio público e falar e debatir sobre os espazos que compartimos todos, moitas gracias e noraboa. Quería darlle as grazas tamén. Aplaudan con ganas. Como diría Wyoming, gracias por ese sincero y merecido aplauso. Quería agradecer tamén o traballo, non sei se dá ou do intérprete, que estivo a facer un traballo fenomenal, acabamos de dicir David. Poñéndonos un pouco eruditos, grazas por convertir esta pequena torre de Babel no que pareceu unha convención de expertos en Esperanto, porque con 3-4 linguas que se falaron aquí todos nos pudemos entender. Non me parece que haxa mellor homenaxe o que é o espazo público do que acaba de facer o noso compañeira intérprete. Para rematar, lembrarvos que este é o terceiro, pero non o derradeiro acto dentro de Utopías. O vindeiro vai ser, ten unha pequena novidade, non é mércores, vai ser venres, porque vai estar cheos de periodistas. Un periodista, se lle dis que vai a outra cidade sendo venres, di de puta madre, vou na liar. Entón, o próximo acto será o venres 5 de maio,
falarase de xornalismo urbano, unha narrativa sobre a cidade. Estarán Ana Pardo de Vera, Silvia Inchaurrondo, Ramón Rozas e Rodrigo Cota. Quen vai moderar esta vez vai ser o profesor da Escola de Arquitectura da Coruña, Jorge Rodríguez. Dito isto, a min estando aquí nun altar non se me ocorre outra forma de rematar isto que decir, podéis ir en paz.